a honra e o inmenso placer de pasarle a palabra a Agustín Fernández. Bos días a todos e todas. Lerei un texto que de algún xeito reflite o sentir das persoas que traballamos nesta primeira etapa de Prolingua. O agromar de Prolingua. Os xermolos de Prolingua agroman como unha reacción de rebeldía ante os reiterados intentos de deslegitimar e reducir os dereitos sociais das persoas galegofalantes. Un proceso que xa ven de lonxe, caracterizado pola vontade de destruir os avances sociais do galego e que se intensificou coa aparición de Galicia bilingüe e os seus apoios mediáticos, políticos e económicos. Lembremos a postura do Club Financiero de Vigo, así como coa política lingüística posta en marcha polo goberno saído das últimas eleccións. Esta rebeldía naceu, ademais, motivada pola difusión sistemática dun conxunto de mentiras que pretenden dar unha visión do mundo ao revés da que realmente é. Imposición del gallego, el castellano perseguido, derecho a vivir sin contacto con el gallego, uso prostituído da palabra liberdade, como liberdade de non saber el gallego, ataques ao decreto do ensino, ao plan xeral e á lei de normalización, etc. Esta rebeldía e insatisfacción xa viña de antes. Ao comprobarmos como nos pasaba ou como nos pasa a vida, sen vermos pro galego máis que uns poucos avances, significativos, sí, pero sempre insuficientes. Sentimos burlados pola teoría do modiño. A modo, sin presas, non se pode obrigar, pois entremente se nos pide paciencia e cautela, vemos como o debalo social do galego non fai máis que incrementarse velozmente. E nace tamén da desilusión con prácticas do anterior goberno, que, por exemplo, promulgou un decreto pro galego no ámbito educativo e non adotou medida ninguna para a súa explicación e difusión na sociedade, preparando o seu terreo para as mentiras que sobre ele viñeron despois. Esta rebeldía xa se viña acumulando ante reiterados e progresivos intentos de facer das persoas galegofalantes cidadáns e cidadás de segunda, obrigándoas unha de dúas, ou a agochar o seu galego en múltiples ámbitos da vida social ou a enfrontarse a situacións tensas ou desprezativas ou de hostilidade polo feito de usar de xeito habitual a lingua propia do país. Esta rebeldía tamén medra ao constatarmos a persistencia dos prexuizos, malia a desaparición de algúns engadidos a outros novos, e do pouco que se fixo desde as administracións para erradicalos e para promover actitudes positivas, e de comprobarmos como as leis referidas á lingua eran leis para adornar, non para cumprir. Como dixo a persoa que preside esa asociación que busca a destrucción social da lingua, as leis estaban aí, pero non había problema porque non se cumprían e non pasaba nada. Esta rebeldía nace tamén ao asistirmos á planificación tan eficaz nas cidades para facer do galego unha lingua socialmente invisible, para que permaneza recluída no gueto e non teña usos sociais normalizados, que o castelán sexa a lingua por defecto e o galego a normalidade, a lingua oculta. Canto contribuíron a este proceso os gobernos autonómicos e municipais, os poderes económicos e, sobre todo, os medios de comunicación, zugando cartos para a promoción do galego, mais facendo as cousas do revés, ou do dereito para eles e para os intereses que defenden. Esta rebeldía tamén agroma por sufrimos as estrategias tan trapalleiras e simples, pero tan eficaces socialmente, de deslegitimización do galego como lingua de todas as persoas de Galicia, asociando con unha acción política concreta ou malia o éxito campesiño coa xente da aldea, ou co profesorado de galego, se que alguén quedaba fora das categorías anteriores. E por ir rematando, que razóns hai ben máis, a rebeldía nace tamén da constatación de que moitos dos argumentos empregados ata agora a prol da normalización social da lingua e da súa presencia imprescindible nos diversos ámbitos deixaron de ter eficacia social. Ficaron valeiros e recesos, válidos só para as persoas que estivesen previamente convencidas. A posta ao día do noso aparello argumentativo e das estrategias sociais de actuación son labores imprescindibles e urxentes. Como tal, a exixencia dunha competencia nas dúas linguas como condición imprescindible para unha auténtica liberdade lingüística. Unha dobre competencia que xa temos todas as persoas que falamos galego de xeito habitual,
pero que non teñen os que sostinan en manter unha competencia monolingüe vivindo nun país con dúas linguas oficiais. De aí, e de todo o anterior e demais, nace Prolingua. O seu objetivo principal é a reivindicación de todos os xeitos posibles do noso dereito irrenunciable a sermos cidadáns e cidadás de primeira, como calquera persoa castelán falante. Estaba farta de ceder e ceder, dixera Rosa Parks, a costureira de Alabama que, en 1955, se negou a lle ceder o asento a un home branco que ia de pé no autobús. Estaba farta de ceder e ceder, unha frase que nos sinala o camiño. Debémonos opoñer a calquera intento de facer de nós cidadáns de segunda, condenados a agochar a nosa lingua se queremos ter unha vida social tan normal como a de calquera outra persoa, condenados a non poder ler en galego na prensa, a non escuitalo na radio, a non oírlo na televisión, a non atopalo nos ámbitos sociais en que debera estar, desde os hospitais ata as cafeterías, condenados a que se vayan votando todas as manifestacións culturais en galego, como se a cultura galega fose un bonsai, ou que compre recortarlle as polas que se atreven a medrar máis do permitido. Condenados, desde hai máis de 100 días, a comprobar como moitos cargos autonómicos de conselleiros por baixo nin falan galego nin teñen intención de aprendelo, incumprindo así as leis da autonomía que xustifican os seus cargos. A iso e a moitas cousas máis opoñémonos, e ao tempo queremos actuar en positivo. De aí a necesidade de Prolingua. Para demostrarnos a intención de percorrer un camiño novo, veleí as características e pautas marcadas no manifesto que vende Lez Pilar. Unha plataforma que quere asumir o mellor dos novos movimentos sociais e tamén dos xa clásicos, desde o movimento polos dereitos civis ata a Amnistía Internacional. Plural, onde ninguén se lle pregunte polas súas ideas ou militancia, pois o que nos vai unir é o esencial e básico, a defensa e promoción da lingua e da súa normalización na sociedade. A partidaria, pero profundamente política. Aberta aos cambios, a corrixir sobre a marcha cando se vexa necesario, a ser un espazo para a imaginación e a liberdade e a cooperación e o entusiasmo, disposta a facer pedagogía social e a combater as falacias e presuizos que outras organizacións e medios espallan cada día. Vemos con enorme esperanza o agromar doutras plataformas irmás. Irmás, sí, porque nos unen os mesmos obxectivos, porque imos coincidir numerosas veces no camiño, porque moitas persoas simpatizamos con todas ou algunhas delas. Unha das características que vai distinguir a Prolingua é a importancia que lle queremos conceder ás accións individuais, incardinadas sempre nas liñas de actuación que se definan dentro do grupo. As accións que se propoñan tentarán reforzar o valor de cada membro do colectivo, convertido así en protagonista no seu ámbito do que se pretenda facer, co grau de implicación a partir dos mínimos que cada persoa teña a capacidade de asumir e aproveitando os conhecimentos e habilidades de cada membro para que repercutan en beneficio do movimento. E tamén serán decisivas as accións sociais que botamos en falta e que ninguén vai facer se non as facemos nós. Unhas accións eficaces que non será posible levar á práctica se non as financiamos nós. Cada que na medida que poida, pero urxen achegas económicas que permitan facer oír a nosa voz, a voz das persoas que formamos Prolingua.